son fins de quinto de primaria e vos vou recomendar un libro que se chama Gracias a Winn-Dixie, escrito por Kate DiCamillo e ilustrado por Felix Eckhart. Vos lo recomendo porque me foi moi divertido mentres o lía e tamén un pouco triste. O que máis me impresionou foi a risa do can. Se trata dunha nena que foi ao supermercado e volveu cun can. Entón pasou moitas aventuras co can. Espero que despois da miña recomendación leades o libro e aquí me despido.